En nome da Asociación do Alumnado do cuarto ciclo de Lugo, queremos darlles a benvida e agradecerlles a súa presenza neste acto que vai xirar ao redor de Manuel María e o teatro nos anos 70 e que celebramos conxuntamente co Clube Cultural Valle Inclán. Grazas a todas e a todos por vir. A presidenta do Valle Inclán, Tonina Gai, presentará a xiña aos nosos convidados. Pero antes, permitídeme decir dúas palabriñas sobre a xestación desta actividade. Xa van aló 40 anos, na primavera de 1976, cando o escritor Lois Dieguez, o inesquecible artista Carlos Varela Veiga e o mago Antón, daquela un aprendiz, todos tres membros da xunta directiva do Club Cultural Valle Inclán, foron quen de mobilizar a máis de 30 persoas polo teatro para poñer en escena a obra Unha vez foi o Trebón de Manuel María, nun momento convulso, políticamente, tras a morte do ditador, Chapó. Quen agora lles fala asistiu como espectador privilexiado á representación da obra na Unión de Sarria, o 28 de xuño de 1976. O impacto foi tremendo, polo texto dramático, pola posta en escena, polo momento político, pola excepcionalidade do teatro galego en Sarria, naquel momento. Por certo, Unha vez foi o Trebón, representouse en varias vilas da provincia, pero non na cidade de Lugo. No cuarto ciclo da USC, no campus de Lugo, existe dentro da oferta educativa un taller de teatro dirixido por Paloma Lugilde, que xa leva 3 anos funcionando. Este ano 2016, coincidindo coa dedicación das letras galegas a Manuel María, estamos a traballar sobre Unha vez foi o Trebón, nunha recreación actual, libre e adaptada á idade das persoas que participan. O Día das Letras Galegas dedicado a Manuel María. A obra de teatro Unha vez foi o Trebón. O grupo de teatro Valle Inclán dos anos 70. O obradoiro de teatro Baites Baites do cuarto ciclo da USC. Son os 4 elementos que da man de Carmen Díaz Simón nos deron a clave do acto que hoxe estamos a realizar nesta Lombos do Mitreo. Fixemos a proposta ao Club Cultural Valle Inclán para facelo conxuntamente e aceptaron inmediatamente. Temos que agradecer expresamente a súa presenza e a súa mestría a Manuel Lourenzo. Destacamos a autoría das Tres Irmás Parvas, obra que representou o grupo de teatro Valle Inclán no Festival de Ribadavia en 1975. E a Camilo Fernández de Valdeorras, que a pesar do seu longo período vital e a lonxanía no que reside, non esqueceu aquela súa experiencia con nós. E a min, o mestre da xogrería, esperamos pasar un momento de lecer e aprender moito. Moitas grazas. Ten a palabra Tonina Gai. Boa tarde. A indicación de que por aquí hai como 6 sitios baleiros. Podedes pasar. Ben, agradecemos á Asociación Cuarto Ciclo Universitario da USC Campus de Lugo a posibilidade de organizar conxuntamente esta actividade arredor de Manuel María, política, cultura e teatro no Lugo dos anos 70 e para nós un agasallo neste 50 aniversario que estamos a celebrar. Agradecer a presencia de Mini, que aparecerá por aí dun momento a outro, de Manuel Lourenzo, que xa nos acompañou en alguna outra actividade do Club Cultural Valle Inclán, e de Camilo Valdeorras, que hoxe se estrea e que probablemente, de agora en adiante, nos en conta para outras actividades. Neste ano de Letras Galegas estáse a falar, a recordar, a estudar, a analizar, a editar ao protagonista de todas as 6, Manuel María. Hoxe propoñemos telo connosco a través da súa voz.
Escoitamos un poema do recital de 10 poetas de Lugo, unha anda por aí, Marica, que se celebrou o día 9 de outubro de 1993 dentro do programa das festas do San Froilán que tivo lugar no Salón de Actos da entón Caixa Galicia. Son 50 segundos e ímolo reproducir coa mesma grabadora que se fixo a grabación. Este poema, que a esperanza fortísima, que nos enseña unha metáfora. O poco que deixa perder a súa palabra, creada, errada, usada, revelada, aquela que lle propia singular, aquela únicamente súa, que se está empobrecendo o mundo e perpetrándose o propio xenocidio. Ese poco vil ollará aniquilada a súa esperanza, e o seu nome digno borrarase sen máis dun verso. Hai agresións, a beleza e o espírito que a vida non tolera nin perdona. Moitas gracias. Ben, a voz de Manuel María, connosco hoxe. E non sei se Mini aparecerá por aí dun momento ou outro. Está por aí. A pesar das barbas non teníamos. Pois, os próximos minutos son de Mini. Bueno, faltan uns pantis. Tampouco os luciría como a daquela. Foi no século XV a primavera, floreceu con paixón e con ledicia, ergueran libertad como a bandeira os rexos irmandiños da Galicia. O virus voltouse entón máis cantadores, encheronse os ventos de pureza, o sol alumou con máis fulgores, a terra tivo incluso outra beleza. A esperanza prendera en toda a xente, con vontade de presente de porvir, e a vida era un pulo trascendente, con desmedidas tarefas por cumprir. Bueno, pois presentamos en primeiro lugar a Manuel Lourenzo. Naceu en Ferreira do Valadouro, é actor, dramaturgo, director teatral, conferenciante, traductor, creador de importantes grupos teatrais e dinamizador de numerosas iniciativas teatrais tamén. Cursou estudos de magisterio, é mestre licenciado en interpretación polo Institut del Teatre de Barcelona e, tras vivir 2 anos en Alemanha, ao regreso, crea na Coruña, xunto con Francisco Pillado, o grupo de teatro O Facho, vencellado á agrupación cultural O Facho, que marca, segundo algúns estudiosos do tema, o inicio do teatro independente galego. É o comezo dun importante labor con Francisco Pillado Maior, que se manterá durante anos. Con el funda a Escola de Arte Dramática Galega, que dará pé aos cadernos da Escola Dramática Galega. En coautoría con el, con Francisco Pillado, publica a monografía O Teatro Galego, libro pioneiro e referente aínda hoxe en día no ámbito do estudio da arte dramática. Autor de aproximadamente 150 obras dramáticas de ensayo, poesía, narrativa, traducción e literatura infantil e xuvenil, ten colaborado en numerosas obras colectivas. Actor que nos ten na memoria a serie, por exemplo, de Marías Vivas ou outros títulos como Entre bateas, película de Jorge Coira. Merecedor de máis de 2 dúcias de premios, está hoxe con nós para falar sobre o teatro galego nos anos 70. Manolo, gracias por vir e o micrófono xete. Moitas gracias. É un prazer, non aplaudan, que va, eso si se merece, pero xa despois.
Primeiro, un placer moi grande, inmenso, porque moi poucas veces, non sei por qué, me toca vir a Lugo. E sempre que me toca teño pouco tempo. Hoxe tuve tempo suficiente para pasear por aí e ver que hai moitas rúas por onde non poden pasar os coches. Alegreime moito. Se aquí hai comerciantes, lamento moito por eles, pero a verdade é que pasear por Lugo, polo Lugo que eu pasei hoxe, foi un verdadeiro placer. Parecíame estar casi en Pontevedra, seña que é un referente, non, mellor, sí, mellor porque, claro, Lugo é un pouquiño máis noso, Antes, recordaba aquí con este señor, que fomos os dous alumnos do instituto, o que pasa que ele era alumno fixo de sobresalientes e tal, porque viña a clases aquí, e eu viña nada máis que despois de 4 horas na empresa de Ribadeo, viña a examinarme. Claro, coa Torbiso, con unha serie de profesores que recordo moi ben, porque para min eran, como se diría hoxe, míticos, que é un adxetivo que se utiliza para esas cosas grandes e inesquecíveis. Efectivamente, a estadía en Lugo era importante porque eu con meu pai parábamos no Fornos e ali tiñan tamén hotel arriba, no primeiro andar, e entón iso dábame pé para dúas cousas: ir ao teatro, estaba ali diante, e comprar libros nunha librería que estaba ali ao lado. Entón, con eso xa, de alguna maneira, ia surtido de dúas cousas: ver algunha obra de teatro e levar algún libro, fose o que fose. Porque, claro, en Ferreira non había onde mercalos. Había que pedilos prestados a quen sabías que te podía prestar. E era, sobre todo, un tío meu que, ao ser republicano, pois non se vía moi ben na familia que me prestase aqueles libros, porque ás veces eran prohibidos, claro. Cando foi un pouquiño maior, prestóme algúns dasqueles libros e dixen, mi madre, que sorte tiven que non me tocase lelos de novo, porque eran auténticas tonterías, pero debía ser que non pasaban a censura religiosa ou política, e el tiña os ali moi gardados e moi segredos, e non facían mal algún. Fixo moito máis mal o teatro, porque eu tive a sorte de que, como en Ferreira, que era unha vila que pasaba algo así como un coche cada 18 horas, e era unha vila onde a 7 da tarde a xente se recollía e só quedaban unhas persoas que máis ben para laretar ali sentado nun banco de pedra no medio da praza, pois un rapaz, un neno como a min, un pouquinho inquieto, o único recurso que tiña era a bicicleta, escapar na bicicleta para outros lugares próximos onde pudese haber un baile ou algún alboroto, de alguna maneira, ou marchar á Frouseira e logo deixar a bicicleta ali e ter que subir 3 horas até a Frouseira para dicir que estiveras ali. Así que daquel mundo un pouquiño, xa sabedes como era, a parte da pouca poboación que había e do mortecino que era todo, de non haber libros, de haber cine unha vez a semana e ter que mirar a ver se era bastante católico para que non fose 3R ou tal e poder entrar, que quedaba? Poder ler algún libro. Se non podías ler algún libro, xa toda esa alimentación desaparecía. Pero vexo que me estou indo polas polas das árbores, entón non era esta a cuestión, e vou obedecerme. Entón, se me obedezo, aquí puxen moi poucas liñas cando me pediron un resumo. O Teatro Galego nos anos 70, antecedentes ao Teatro das Irmandades da Fala. Por que o digo? Agora non vou dar unha conferencia sobre as Irmandades da Fala. Estou xa falando rápido como os da tele, fastidiame moito iso. Hai non moito, nun xornal de moita extensión, dicía unha especialista que hoxe en día a xente soportaba un cuarto de hora, é dicir, tendo atención cara a algo que lle podía interesar. Despois do cuarto de hora perdía a cabeza, perdía as noticias, íase xa. Deume bastante medo, porque, digo, entón, se soporta un cuarto de hora, e eu, se estou cun amigo que sabe moito de alguna cousa e se pon a falar, aguanto 5 horas, e ás veces non me chegan, que pasa? Que estou enfermo.
que son un ser extraño dentro desa catalogación, que non pertence á raza humana. Pois pode ser. Entón, para hoxe marcaronme 20 minutos tope. Teño por aí un amigo que vai levantar o brazo cando os 20 minutos, aos 19 minutos ten orde de levantar o brazo, e entón eu paro e lamento moito e pido desculpas xa, porque vai ser unha parada inmediata, espontánea, porque senón non me podo reprimir, xa que estou habituado máis ao teatro do que a falar. E no teatro, se non falas, xa me dirás que faz. Se non falas, se non te moves, a xente morrería de aborrecimento. Non habería intercambio de fluidos, non habería captación de enerxías, o teatro non valería para nada, sería como estar mirando, non quero ofender ningún espectáculo, pero certos espectáculos que se poden ver, que a mí, por exemplo, non me importan, a outras persoas sí. Para min o teatro é o espectáculo que máis importa, porque é o espectáculo onde, enmascarado detrás dunha máscara que eu acepto, estou comunicando a xente cousas que me importan moito, porque escollín unha obra que as conta, que as di, e para xente que supoño que se sentirán moi involucradas naquilo, porque lles vou dar toda a enerxía e todo o bon que teña do meu corpo vai sair para que aqueles espectadores reciban aquilo que se lles ofrece. Creo que sin toda esa enerxía e sin a entrega maior que se pode dar na vida a outras persoas, non podería existir o teatro. Hai unha vez, vou dicir onde, foi en Cáceres, encontrei nunha librería, esas cousas que pasan, un libro maravilloso, titulábase ademais Esquilo, dixen, este xa é para mí, xa o collín. Era de Ismail Cadaré, e falaba de algo maravilloso, a orixe do teatro en Grecia. O teatro en Grecia foi moi importante para todo o mundo, desde logo, e sobre todo para o noso mundo occidental. Agora durou non máis, nin siquiera chegou aos 100 anos en Grecia. Así que algo que se estirou tanto, que se estendeu tanto, e que é unha das claves para entendermos a nosa cultura, en Grecia durou moi pouco. Orixe do teatro. Todos léramos moitas teorías que agora non quero repetir aquí, pero decía Ismail Cadaré: cando unha persoa morre en Albania, na miña terra, dicía el, cando unha persoa morre, faiselle o pranto. É dicir, que sobre todo unhas mulleres cantan e berran o bon que era aquel morto, ou aquela morta, o vos que eran, todas as excelencias. E eu pensei, pero se isto é o pranto que está en Galiza aínda antonte aí, ou que está nos vellos onde deben de enamorarse, as irmás de don Ramonciño, o boticario. Despois dicía Ismail Cadaré, pero chega un momento en que non era suficiente, porque unha familia poderosa necesitaba dicir o importante que era, e para iso os seus mortos tiñan que ser exaltados como auténticos tesouros. Así que o que fan é encargan a unha persoa hábil que fale como o morto, que poña unha máscara, a máscara do morto, e que sexa o morto, que xa é o máximo. E entón di el, así naceu o teatro, efectivamente. Poñemos a máscara de alguén que xa non está, chamámoslle personaxe, e con aquela máscara dicimos as verdades. Dicimos todos o que nos pasa. Se somos Edipo, choramos o ter matado ao noso pai e casado coa nai, e tendo fillas que son irmás tamén, ou fillos que son irmãos. E así, se somos Hipólito, sentimos ternos equivocado tanto con Fedra e ter fallado tanto ao noso pai e a nosa madrastra. E se somos Fedra, pois lamentamos o ternos namorado do fillastro e ter levado toda a familia a un gran drama. Así que ese efecto da obra que vemos na praza, unha historia que se nos conta e que no fondo nos purifica, como diría Aristóteles, que nos limpa por dentro
e que nos fai enfrontarnos con nós mesmos, o teatro sirve para iso, para encontrarnos así na praza pública coa nosa propia realidade, contemplala, observala e ver se nos vale de algo. É o noso tesouro, é a nosa tradición, é o que traemos de atrás, é a nosa cultura, e ademais está viva porque se fai de viva voz. O actor non minte, ten que coñecer aquel personaxe, sabelo ben, incorporalo e entregalo. Así que aí non hai mentiras, ou como dicía outro señor, cuyo nome non me acordo, nunha mesa redonda moi pedante en Madrid, dicía, do teatro non se pode prescindir, é o único que non pode morrer nunca. Non vai morrer nunca, porque está destinado a dicir a verdade. Non vai morrer nunca, non pode morrer, morrería a raza humana se morre o teatro. Vale, xa estou consumindo moitísimo máis do que me correspondía sin falar do tema. Hai un momento en que en Galicia, que é un territorio, unha nación que tivo moi mala sorte na historia, como todos sabemos, que de alguma maneira estuvo intentando definirse sempre, non puido, ou non a deixaron, ou deixámonos demasiado, ou deixámonos sobar demasiado. O conto é que houve un momento, que foi o momento das Irmandades da Fala, en que houve xente que dixo hai que intervir, de alguma maneira hai que intervir, senón este mortiño morresenos de verdade. E entón xa non se pode facer nada con el. Para intervir o teatro era moi bon, como sabía Antón Vilar Ponte. Entón, entre os obxectivos das Irmandades da Fala foi que se fixese teatro, que os autores, os poetas, escribisen teatro, que a xente se enfrontase con algo ao que lle tiña medo ou noxo. Estou citando as palabras dunha veciña miña que dixo, yo cando oigo que hablan gallego me dá un asco. Claro, que o galego cheira a pesca, cheira a peixeira, máxime na Coruña, as pescas falan galego. Estamos, é unha forma de simplificar o tema. Entón, esa lingua que pode dar noxo a moitísima xente, tamén ouvín unha cousa desas nunha librería, porque non tiñan un libro para unha nena, non sei se era un clásico destes, Branca de Neve, un destes que non o tiñan en castelán, que estaba en galego. A nai estaba enfurecida, porque que horror, a onde vamos a llegar? Dicía ela, a onde vamos a llegar? Por este camiño, claro. O galego sempre parece que molesta o que ofende. Así que é necesario ofender, que se ofendan, coño, que permitan o taco, que levan 1000 anos ofendendo, que se ofendan, e para iso está tamén o teatro. Dirán, que bruto este home que está falando aquí, que bruto é. Eu hai uns anos, hai 20 anos, non me atrevía a falar así. Agora sei que é necesario falar así e, sobre todo, obrar así. Agora eu estou obrando así. Hai 20 anos, ao mellor, ou 30, nunha asamblea, ti, ao mellor o sabes, ainda que eres un neniño, pois sabes que eu era moito máis educado, pracenteiro e esas cousas, que poñía unha máscara de investigador, de cousas destas, non? De profe. Este señor levou unha vez a Barcelona e fareille ali 3 horas seguidas aos seus alumnos sobre Cunqueiro, e se me deixase 20 tamén falaría 20, tratándose de Cunqueiro, non? E agora meto ese inciso, tratándose de Cunqueiro, ou tratándose de Otero, ou tratándose de Rosalía. Por qué? Porque non temos nada que envexar a ningunha cultura, nin esa cultura que ten como cabeza ese persoeiro que para mí é a persoa máis completa de todas, que é Shakespeare. Nin esa cultura lle podemos envexar nada, porque nós temos Cunqueiro, temos Rosalía e temos Otero Pedrallo. E digo Otero non só por todo o Otero, senón polo Otero teatral en concreto, por esa maravilla dese señor que repasou todas as vanguardas que podían ser e todos os estilos, e deunos unha enclave de musicalidade absoluta, un teatro que é irrepetible e que eu levo 40 anos facendo, cando na miña actividade didáctica constantemente e sorprendendo primeiro aos propios alumnos que yo non sabía, non se sabía do Otero, non. Pois mira, nos anos 30 o señor Otero escribiu isto. Imposible, como que imposible?
Claro que sí. Claro que sí. Así que eu sinalo as Irmandades da Fala porque apunteino para non esquecerme que nacen no 15, 16, nacen en Madrid, en realidad, co grupiño de estudios gallegos, pero logo no 16, co nacionalismo galego de Antón Vilar Ponte, na Asamblea de Lugo do ano 17 e 18 de novembro, que foi fundamental, aquí onde se creou o programa, e as Irmandades da Fala estiveron actuantes até a creación do Partido Galeguista no 31. Que propuxeron as Irmandades da Fala? Cales eran os seus obxectivos? Un poder político galego, un organizado, unha organización federal ou confederal con Portugal e España, o sufraxo universal, a igualdade das mulleres, a supresión das deputacións, a cooficialidade da lingua, a galeguización das administracións públicas. Conseguimos moito máis disso hoxe en día? Non o sei. Eu teño fillos e netos e quixera que eles tuvesen algo máis do que cheguei a coñecer eu, e non hai maneira. O reloj non tira para adiante, non hai maneira. Eu creo que Galileo nos debeu de gastar un chiste ben grande con eso de que a Terra tal. Pois non, señor, non volve, que va, aquí cada vez que contas, que das unha volta, encontras algo menos, quitaronche algo. E xa non digo as preferentes, que xa é importante, pero quítanche outras cousas que forman parte da túa raíz. Houve a publicación A Nosa Terra, Escolas de Ensino Galego, Conservatorio Nacional de Arte Galego, que importou moitísimo na Coruña. A Coruña foi a cidade máis do teatro que houve naquele momento, si ben Betanzos tamén deu moitas leccións. A colección Terra Nosa, suplemento do xornal Noroeste, a editorial Céltica, dirixida por Xaime Quintanilla, as edicións LAR por Leandro Carré Ángel Casal. Foi importante ese momento. Por que? Porque houve a conxunción de persoas, non tantas, non vayan pensar, a conxunción dun montón de persoas que dixeron hai que poñerlle ao carro esa punta, hai que poñerlle ao arado ese eixo, é necesario xuntarse, coñecer ben o momento en que se vive, e dicir, desde este momento en que vivimos, primeiro, que pechaduras hai que tirar. Eu hai 20 anos ou 30 diría descompoñer ou romper ou tal, ou se digo tirar, e se é preciso dicir explosionar, cada vez máis radicalidade, porque senón vou morrer sin ver algo novo neste camiño hacia a liberdade e hacia a superación e, sobre todo, hacia a definición do noso país. Xa son os 20 minutos. No, sí. Desprórroga. Por favor, vale. Nos 50 e nos 60 eu vou dicir nada máis con as cousas que me serviron tamén cando empecé a facer teatro nos 60, que me serviron de inspiración, de guía. Unha obra dun amigo daquela, tiñamos grupiños, ainda teño unha foto con 4 ou 5 deles, un deles xa desaparecido, Jorge Ricoi. Arcadio López Casanova escribiu un Orestes que publicou na revista Grial. Aquel Orestes era un canto como se fose dos indios Yanomami no profundo do mundo. Era un canto dun rapaz que non sabía como se podía sair cara á liberdade, como se podía facer a través de Orestes, do mito de Orestes. Eu cando vexo sempre lle digo, por que non acabas a obra agora que sabemos o que pasou? Ou por que non faz outra nova e publicas as dúas xuntas a ver o que pasa? Ao mellor te descubres a ti mesmo. Foi moi importante para mí e para xente como a min, pero tamén era importante ler as traducións que aparecían, por exemplo, que facía Beiras, traducións de teatro francés do momento, La Guerre de Troyes no Rapalieu,
non haberá Guerra de Troya ou Antígona de Anui, por exemplo, todo ese teatro que nos acercaba mediante a metáfora a como era o noso mundo, un mundo que despois da Segunda Guerra Mundial buscaba unha definición por onde ia ir o teatro, tamén por onde ia ir. Iba a ser todo teatro de que chamaban de vanguarda, que logo se chamou teatro do absurdo, ou ia ser teatro existencialista ao modo de Camus ou de Sartre. Por onde ia tirar o teatro? E o teatro alemán, que ia reconsiderar a súa vea expresionista ou ia seguir a pauta de Brecht, que ia pasar? Era un momento bastante confuso, pero apaixonante, apaixonante. O actual tamén non é, carai. O actual están pasando unhas cousas no teatro, aínda no teatro, nas oficinas escuras do teatro, nos gabinetes dos escritores, nalgún sitios onde xa se fai teatro de outra maneira, e o noso é un deles, Galicia tamén é un deles, porque xa está aparecendo ese teatro que non depende de se a Xunta se mete aí 3.000 euros ou non, senón que depende das ganas que teñas, da necesidade que teñas de comunicarte. En Madrid é considerável o movimento que hai para meter ese teatro que está falando xa dunha sociedade que está co móvil, que está abstraída, dunha sociedade pouco preparada xa para levantarse, ou polo menos que nos parece así a moitos, unha sociedade que hai que alertar de alguna maneira, incluso non precisamente os máis novos, que son educados nesa especie de neno á televisión, ou neno, os polos nacen nos supermercados, non? Cousas destas que vemos que están pasando, senón xentes que por xa cansazo nos poñen como se fosen nunha residencia a ver a tele ou a xogar ao dominó ou ao xadrez. Non é vida. Antes, dicíase, os vellos levábanse ao monte e morrían ali. Incluso hai unha película xaponesa medianamente recente que fala dese tema. Eu recollín xa 3 relatos en Galiza de contos que son moi próximos á realidade, que fala de lugares, 3 lugares, onde os vellos se levaban, onde se levaba aos vellos para que ali terminasen a súa vida. E incluso hai un conto sumamente tráxico de Terra de Montes, en que o pai leva ao fillo e o pai dille tamén a ti te levará teu pai, e entón o fillo reconsidera e volve o pai á casa. A Balanza de Narayama. Balanza de Narayama, esa película, efectivamente. Pero xa había nunha película anterior, non sei se recordades algúns, que era no Polo Norte, e en que unha velliña se retiraba pola súa conta para que o oso a comese e el matase o oso e lle servise de alimento ao fillo e así trasladar a enerxía humana para que non se perdese de pais a fillos. É moi triste. Exactamente, ves? Sempre hai memoria, e isto é maravilloso. É maravilloso. A memoria sai. Pois, claro, hoxe en día vemos exemplos como, xa se viu tamén no cinema, como esa familia ou ese grupo humano que sai de vacacións e deixa o can nun posto de gasolina, deixa o can ali, ala. Pero tamén como deixa un can, deixa un vello ou unha vella, ala. O feito de deixalos en residencias, dependendo de en que condicións, tamén pode ser así. Está ben, quizá, porque estarán máis cuidados e todo demais, pero as persoas teñen o seu ámbito, se é deixalos para esquencelos ali, é unha brutalidade tan grande como, metafóricamente, deixalos no monte, nun lugar calquera, sabendo que van morrer sin compañía. Non falemos de cousas tan tristes, vayamos nos 70, xa o teatro se fai máis agresivo contra a ditadura, porque hai tamén unha xeración que ten menos medo. Eu recordo que a primeira vez que vin Goliardos na Coruña, quedei, era unha obra de Juan de Buenalma, pero interpretada así a maneira deles,
cunha cantidade de cousas que estoupaban ali, ui, esta sí que é a historia de España, este caballero de la mano en el pecho sí que é del Greco, este, máis que o que está pintado, ou esta persoa que, esta moza fermosísima, resulta que era un mozo e levaba aquí levantaba a saia e levaba aquí unha, como se chama isto? Unha liga que era a bandeira de España, e claro, moita xente protestaba e tal e cual. Claro, iso levantaba furores, e que había que despertar a xente, para ben ou para mal, gusteche ou non te guste, vai pasar isto porque así teremos ocasión de discutir, que para eso hai coloquios despois. Este home sabio moi ben, que compartillamos algún. Para eso hai coloquios despois. Precisamente nunha antígona que se fixo en Barcelona nos anos 70, dicía no programa, e a dirección era de Pere Planella, cando era ainda un rapaciño, dicía no programa que despois para maior comprensión da obra, despois da representación non haberá coloquio. Porque, claro, os coloquios se embarullaban, pero ao mesmo tempo que embarullan, algo refrescan tamén e algo nos posibilitan. Así que os 70 foron os anos deste cantidad de intervencións, porque tamén a historia levaba isto. Tiñamos a guerra do Vietnam, tiñamos o Maio francés do 68, tiñamos que sei eu, os grupos mexicanos de intervención da fronteira cos Estados Unidos, tiñamos o mundo do leste que estaba fervendo, non había máis que ir a calquera festival en Barcelona, calquer festival de teatro, e fervía. O momento de máximo fulgor foi o ano 70, San Sebastián, daquela dicíamos todo San Sebastián, Festival Cero, ano 70, de teatro independente. Ardeu todo ali, e, sin embargo, non houbo ningunha intervención policial. A policía estaba sempre diante de todo, e víamola. Pero chegou un momento en que xa non houbo medo porque non interviñen nunca. E era o ano 70 aínda. Non morrera aquel señor tan guapo que... non sabe? Non. Era aínda o ano 70. E ali dicíase de todo. Estaban todas as ideoloxías. A mí sorprendeume, por exemplo, nunha función que vin de Farsa e Licencia de la Reina Castiza, de Valle Inclán, feito por un grupo andaluz. A dirección compartida era dun socialista célebre, aquel señor que acompañaba a González. Sí, de guerra, claro. De guerra. E aquel espectáculo pois non gustou moito porque parecía unha zarzuela. E entón empezou a haber gritos, porque naqueles anos, se algo parecía mal, gritos, e houve alguén que gritou: "Viva Galiza Ceibe!" E isto non era galego, era unha actriz madrileña, filla dun famoso actor de cine, que eu preguntei, porque claro, ao final da función dixe: "Mire, usted non é galega, verdad?" Yo, no, soy de Madrid. Y vivo Galiza Ceibe, me salió del alma, dije. Claro, entre os gritos que se daban por aí en todas as cousas, estaban os gritos reivindicativos dos distintos lugares e das distintas conformacións que había por aí, así que era unha forma de dicir: non estou co costume, non estou co costume, estou contra o costume. E así foi como se traballou contra o costume e creouse un teatro que terminou demasiado pronto porque apareceu o diñeiro demasiado pronto. Foi unha lástima, a verdad. Non pensamos nunca en diñeiro. Recordo de ter ido a reunións pois nos comezos dos 70, primeiro en Ribadeo, porque os asturianos querían aliarse, os galegos tamén. Bueno, pois vamos a empezar nós para que non nos tome o pelo en Madrid. Vamos a empezar nós, xuntámonos en Ribadeo. Despois xa en Madrid. E non sei por que dicía isto.
Porque estás historiando o Porque son teatro maior, galego dos porque son anos maior. 70, Bueno, o caso do é que é que- memoria viva. Sí, o caso é que nestas reunións nunca había acordos, non había disensións constantes. Agora sí, viñache un grupo á Coruña e dormía na miña casa a metade, a outra metade na casa dun amigo e tal. Ias ti a Asturias ou a Andalucía ou a tal, sempre tiñas, ou case sempre, se non ibas con moita presa. Eu recordo de ir á Escola Dramática Galega, creo que era, ou non sei se o Teatro Circo, de ir e chegar e desembarcar xa no teatro, é dicir, chegabas a, pasou en Córdoba, en Cáceres, en Compostela, vindo de Salamanca e tal, que non había tempo. Por que? Porque a xente daquela tiña outras profesións, a maioría estudantes, outros traballaban en cosas, outros eran obreiros, había de todo, entón saías o venres, a iso das 7 da tarde, e o luns ás 7 da mañá había que estar na Coruña. Entón, claro, había que facer unha función ou dúas. E chegabas, ás veces saías vestido xa do coche pintado e entrabas no camerín para sair xa á escena. E así. Pero acontecían cousas maravillosas, como, por exemplo, despois dunha función de, creo que era un entremés famoso sobre a pesca do río Miño, en Cáceres, despois non, antes, Manolo, que hai unha da radio que quere falar contigo. Digo, vale. E na radio entrevístame en galego. E eu, estupendo, pensei que era unha galega que estaba por ali porque non lle notei o acento. Resulta que era cacereña que estudaba galego. Claro, ali teñen Portugal ao lado e prácticamente tamén hai zonas de Cáceres onde se fala un galego así, daquela maneira, que nos enorgullece moito, e ela estaba orgullosísima de que eu non me dese conta de que, e eu moi orgulloso de que houvese unha persoa ali, que a uns pobres desgraciados que viñan da lado noroeste, lles falase no propio idioma. O orgullo que collese moi grande. Tamén digo que, e non quero facer demagoxia, chegou a democracia e acabouse eso de traballar en galego en Andalucía, en Madrid, en Extremadura, en Cáceres, no País Vasco e tal. Acabouse. Porque no propio País Vasco, ano 65, o espectáculo, non, era algo máis. Un Edipo Rei, que tuvera o premio do Festival de Teatro de Sitges, o premio, non sei, Artur Martorell, creo que era, pois estivo unha semana en Bilbao, pero tivo que ser en castellano. E eu, a min creoume tal desazón que non volvín a traballar en castellano nunha obra galega traducida. Non volvín traducir. Traballar en castellano, sí, ou en calquera idioma que coñeza, pero levar obras así traducidas non, porque pasou unha cousa. Unha función de Edipo Rei que foi a Ribadavia e viña de Bilbao e había un actor que era novo no espectáculo e dixo, Manolo, repásasme un pouco o papel, vale, e ali nas calinatas, nas escaleras do escenario que estaba no patio da igrexa que era de Ribadavia, repasei o papel e sai ao palco e dixo todo o seu personaxe en castellano. Viña de facer unha función e despois a mí unha persoa creo que con mala intención, dixo, Manolo, por que o personaxe de Creonte fala castellano? Debe ser que tivo unha tortícolis ou algo que lle pasou así, debe ser unha cousa física que se lle puxo aí, ou non sei, ao mellor un tabao como Hamlet medieval, un tabao que de repente lle traía unha mensaxe dunha moza para ir xogar ali na xunqueira. Eu, claro, teño que ir acabando e é unha lástima para min porque me encanta falar destas cousas e que non se fose aínda ninguén, que non marchase ninguén. Eso, vou acabar porque simplemente resumir a cousa dicindo que ese impulso que nos anos 70 apareceu porque tiña que aparecer, porque era o momento, é necesario que o haxa hoxe neste país porque entendo que estamos pisadiños. A miña neta, que sempre falou galego na vida, ten problemas no instituto.
Algúnas clases que teñen que ser dadas en galegos non están sendo dadas en galego. E coas amigas tamén ten problemas, porque fala galego. E dos amigos, un que era na escola e que é da aldea e que fala galego da Costa da Morte, son dous seres raros dentro do conxunto. E iso é moi triste, é moi grave, sobre todo cando pagamos as contas todos os demais que traballamos. Que pasamos unha vida traballando e que parte da nosa querencia, do noso impulso, foi para ter un pouquiño de dignidade, un mínimo de dignidade, polo menos, que é falar o idioma en que fomos paridos. Pido desculpas pola eclosión, pola falta de orden no meu traballo, pero claro, como estamos en Lugo e hai confianza. Non marchamos ningún. Podías seguir se non fose que a mellor o teu amigo se levanta a mão. Pero por aí xa viches que ninguén se levantou a mão de mão. Bueno, Camilo Valdeorras, dime a tesoreira Nelly, pero é Camilo Fernández Valdeorras. Bueno, pois é que Camilo Fernández González naceu no Barco de Valdeorras, pasou a infancia en Ribadeo, tamén en Mondoñedo. En Lugo cursou o bacharelato superior Llocou. Estudou Filoloxía Hispánica e Dereito na Universidade de Santiago de Compostela, onde foi secretario da Asociación Cultural Universitaria O Eixo, e dende 1980 reside en Barcelona, cidade a que se trasladou para estudar no Institut del Teatre, onde se diplomou en Dramaturxia, Linguaxe Audiovisual e Dirección de Escena. Diplomado superior en Lingua e Cultura Portuguesas pola Universidade de Lisboa, licenciado en Filoloxías Galega e Portuguesa e doutor en Filoloxía Románica pola Universitat de Barcelona, da que é profesor do Departamento de Románicas. Ali promoveu a implantación da licenciatura en Filoloxía Galega e do leitorado de galego. Non sei se estaba patrocinado pola Xunta de Galicia entonces. Medievalista, lexicógrafo, é autor de 2 dicionarios bilingües e coautor de 3 vocabularios multilingües, historiador cultural, ensaísta e crítico literario, especialista na obra de Ramón Otero Pedrallo, a quen adicou a súa tese de doutoramento, e a época Nós. É autor de numerosos artigos en revistas especializadas, relatorios en congresos nacionais e internacionais e libros de actas escritos a temática da súa especialidade académica. Ten publicados 15 libros propios, colaborou en numerosos colectivos e arestora, porque é a actualidade, ten no prelo Cancioneiriño de Valdeorras de Manuel María, fai a edición de Olimiar, que vai editar o Concello do Barco Fundación Manuel María. Dende moi novo participou no movimento cultural galego, foi membro do Grupo de Comunicación Poética Rompente de Vigo. Iniciouse no eido das artes escénicas a comezos dos anos 70 no contexto do teatro independente como director e actor dos grupos Aquelarre, dos colexios menores de Lugo, Urogalo, da Pontenova, Valle Inclán de Lugo e no colectivo Galicia Cantonera. En 1976, como codirector e actor do grupo Valle Inclán, con Carlos Varela Veiga, estreou a obra de Manuel María Unha vez foi o Trebón. Precisamente Unha vez foi o Trebón creo que é a obra que nos ten a todos aquí neste momento reunidos. Xa en Barcelona realizou os cursos de doutoramento en artes escénicas na Universitat Autónoma de Barcelona e foi cofundador e director da Aula Galega de Teatro de Barcelona na Facultad de Filoloxía, Unidade de Barcelona, coa que estreou pezas dos principais autores da dramaturxia clásica galega e algunha propia. Dende o ano 2012 é presidente da Asociación Pro Centenario da revista Nós 2020, con sede en Ourense. Está con nós para falar de O Lugo do Trebón de Manuel María e as 4 navallas da súa dramaturxia literaria.
Camilo Valdeorras, pois tes a palabra. Moi amable. Vos serán... Eu non comezaría se non fose que o bello e admirado amigo Manuel Lourenzo é sempre hiperdiscreto na súa sabencia e enormemente educado contra o que el di e contra o que el panforrea no seu xeito de se pronunciar. Teño que comezar dando as miñas beizóns a todos vostedes por nos acompañar, os organizadores deste acto, a señora Trina Gai como presidenta do Clube Cultural Valle Inclán, darlle os parabéns polo seu primeiro cincuentenario como asociación cultural galega, nun país en que as nosas entidades non soen ser lonxevas, e que temos déficit de estrutura sociocultural, que unha asociación cultural cumpra 50 anos é realmente unha efemérides para celebrar por todo alto. Quero tamén darlle a miña beizón á vicerreitoría do campus de Lugo da Universidade de Santiago de Compostela e ao cuarto ciclo, ao que pertencen moitas e moitos de vostedes como partícipes, e en particular a Xosé Valcárcel, eficiente xestor, e moi especialmente a que para min é a fada madriña desta miña presenza en Lugo, a profesora e amiga Carmen Díaz Simón. Ela, coa súa teimosía, apostou pola nosa presenza nesta homenaxe a quen tamén lle dou a miña beizón, o admirado amigo e grande clásico das nosas letras, Manuel María Fernández Teixeiro, que nos congrega este serán aquí. E non me quero esquecer de darlle tamén a miña beizón aos integrantes, algúns dos cales presentes, do saudoso Grupo de Teatro Valle Inclán, do bienio 1974-1976, cuxo labor artístico estou aquí para agasallar e para reivindicar. Malia a desmemoria, entre outras, permítanme dicilo con todo respeto, a desmemoria da propia Asociación Cultural Valle Inclán, que non sempre se acorda de que fixemos no ano 1976, e así non consta na súa páxina web, esa fermosa peza de Manuel María titulada Unha vez foi o trebón, e daqui a un pouco explicareilles que motivos concorren para aprezala. E por se faltaba algo, non falta, a guinda, é que teño a honra e o gozo, a satisfacción de que non me acompañen nesta reflexión pública, que me honore, acompañándome, a quen eu teño polo mestre, porque é memoria viva, realidade viva, de máis de 50 anos da renacencia da nosa literatura dramática, das nosas artes escénicas, quen é xa non o pai, se cadra xa para moitos o avó ou o bisavó do teatro galego contemporáneo. Non sei se se decatan a quen me refiro, pero eu, sen dúbida, quero saudalo cordialmente unha vez máis. O mozo Manuel Lourenzo de Ferreira, do que tanto aprendemos sempre, tamén este serán aquí. Bueno, a miña obriga, segundo o guieiro ou guión que nos demos para o caso, consiste en falarlles un bocadiño do contexto lugués, lucense, no ámbito político e cultural, no primeiro lustro dos anos 70, ou sexa, no curto ciclo de emerxencia daquel proxecto que logo se concretou na posta en escena do texto de Manuel María, Unha vez foi o trebón, polo Grupo Valle Inclán. En segundo lugar, tentarei de ser o máis compendioso posible. Teño vontade de falarlles un bocadiño da dramaturxa de Manuel María para rematar reivindicando, repito, o traballo artístico daquel momento do Valle Inclán, do Grupo de Teatro Valle Inclán, arredor desa montaxe xa mencionada. E cando
me refiro á memoria vital desas lucenses lembranzas dos primeiros 70, vostedes como a min, case que todos xa máis dunha idade maior, por enriba dos 30 anos, lembramos que nunha xuntanza como esta, a principios dos 70, non estaríamos completamente tranquilos. A atmósfera que se respiraba nese Lugo de aceiro ou de lousa, como conta a bella cantiga popular. Lugo ten a cor de lousa, a Coruña de cristais, Ourense de limoeira e Pontevedra de corais. Nese Lugo de cor de lousa, os grises tamén estaban encarnados en persoas que andaban polas rúas, na brigada político-social que miraba de que houvese a orde instituída e establecida. E as actividades políticas, que non eran as oficiais, senón que eran as clandestinas, como ben acaba de insinuar aí un bocadiño Manolo, estaban deliberadamente a pôr en entredito, a facer atariñar ese sistema xa caduco, ese sistema opresivo, que era o regime franquista nas boqueadas dos últimos anos. Pero, ainda con todo, era unha ditadura e un sistema totalitario que se permeaba, se capilarizaba por todas as estruturas sociais, culturais, vitais da cidade. Eu recordo sentir non só o frío físico, senón o medo real de traballar en proxectos a prol da defensa da identidade de Galicia, da defensa da nosa lingua, e vir de noite con medo dos ensaios do Valle Inclán, no Sagrado Corazón, ata o colexio Eijo Garai, onde eu daquela residía, un lugar, por certo, ben protexido, como ben saben, por ser o colexio do réxime, e onde estaba don Manuel Sierto, por se había algunha dúbida, para demostrar ou para acreditar que os que estábamos ali éramos boas persoas e xente de orde. Pois, nese Lugo amurallado, se cadra máis para dentro que para fora, contra o que poder aparentar, transcorreron cousas extraordinarias a contravento e marea. Están aquí, eu xa os teño albiscado, algúns dos nomes propios que axudaron a facer luz, a furar a tebra deses anos escuros. Nas letras, na política, nas artes, se cadra se os menciono, algúns poderíanse queixar porque non me lembrarei de todos, pero certamente estou a ver a Paco Martín, estou a ver a Marica Campo, estou a ver a Mini, estou a ver a Rizado, estou a ver a Ovidio, repito, a outras moitas persoas que sei que estaban a pé de obra tentando de demoler a muralla da represión, a muralla da opresión, a muralla de asoballo que constituía un réxime contrario á democracia e ás liberdades que tanto arelábamos todos entón, e se cadra aínda arelamos en parte, posto que en ninguna xeración se cumpren os ideais, tampouco na nosa, por máis que, sen dúbida, debemos recoñecer que se cadra algo, non sei canto, si avanzamos dende hai 40 anos ata agora. Esa cultura amurallada certamente tiña unhos dispositivos de activación potentes que tanto nos grupos políticos como nos grupos culturais amolecían un pouquiño a dureza do sistema. Nós pensábamos que amolecían moito esa dureza. Sabemos, pasados os anos, que era realmente frouxa a nosa forza, éramos poucos, estábamos mal organizados, aínda que, dende logo, tiñamos unha vontade de ferro e unhas ilusións firmes, tanto na crenza sobre os ideais autoctonistas, nacionalistas, mesmo soberanistas, algún xa daquela, como na crenza en formas de organización económica e social máis achegadas ao humanismo socialista, ao socialismo, a posta en entredito dun capitalismo feroz, dun capitalismo que logo, pasados as décadas, comprobamos que é un capitalismo arrolador, avasalador, que nos deshumaniza e que nos aliena coas súas estrategias de mercado. Os que neses primeiros 5 anos
do fin do franquismo vivíamos en Lugo, eu entre eles un rapaciño de escasamente 17 anos, sabíamos que nós tiñamos a verdade histórica, que tiñamos a verdade, polo menos unha grande parte da verdade transformadora. Pero a muralla de Lugo, aí Ciclopia, lembrábanos de que o sistema era poderosísimo e dificilmente movível. En esa conxuntura tentamos de construir cousas, algunhas das cales, precisamente 40 anos despois, nos resultan memoráveis e estamos aquí reunidos para precisamente recordala. Cal foi a lectura de determinados poemas, a escoita de determinadas cancións e a organización de asociacións culturais como Valle Inclán, co seu cineclube, que resistiron a todos os forces e o paso do tempo con unha gran dignidade, malia, inevitablemente, os guadianas inevitables e lóxicos que todo o proceso implica. Que leíamos, entón? Que podíamos ler? Sería seguramente mellor a pregunta, non? Que podíamos ler? Pois se cadra máis do que algúns podesen sospeitar pasado o tempo, porque só que fose co portal de Fusalva, na Rúa da Raíña, tiñamos contacto con un tipo de bibliografía, con un tipo de producións que non necesariamente, que en moi poucos casos respondían aos desexos do réxime instituído. O libreiro Fusalva era un auténtico portal de erudición e de edicións internacionais que chegaban a Lugo, para algúns de nós que ali as mercábamos, como noutras librerías, como noutras trastendas, mellor dito, de librerías da cidade, onde tamén se podían coñecer algúns textos. Eu permitime hoxe traer comigo mesmo físicamente, porque me complaceu facelo, e se vostedes non lles molestan, eu vou agora tirar da carteira algúns exemplares de libros que eu merquei neses primeiros anos 70 en Lugo e que axudaron a formar isto que eu uso agora para falar con vostedes. A miña conciencia poética, a miña conciencia sociopolítica, a miña conciencia sociolingüística, a miña conciencia crítica e tamén a miña conciencia lúdica e teatral. En eses anos liamos La Revolución Regionalista, de Robert Laffont. Non me deterei. Neses anos liamos Los conceptos elementales del materialismo histórico e os libros de George Pollicher sobre a dialéctica. Neses anos liamos Retrato del colonizado, de Menmi. Neses anos, como non, xunto con estas obras de importación, liamos O atraso económico de Galicia, de Xosé Manuel Beiras. Claro que tamén algún vademecum sobre o sempre en Galiza, non sempre doado de atopar como libro íntegro. Perdón, teño que intervir. Lían este. Liamos e marcábamos as páxinas con cousas ás veces non tan sacrosantas como convén. Grazas, Manolo, por revelar as entretelas do asunto. Tamén liamos, como non, A gramática elemental del gallego común, de don Ricardo Carballo Calero, mestre de todos na nosa formación filolóxica. Liamos os libros de Xesús Alonso Montero, ensaios, mesmo algún tratado de sociolingüística, como a este que aquí lles mostro, que foi outro dos libros polémicos daqueles anos. Está aquí o informe dramático sobre a lengua gallega, que deu pé a unha das grandes primeiras polémicas sociolingüísticas que se desenvolveron, se cadra nun balde de auga, pouco máis, pero que se desenvolveron entre a elite pensante, entre as persoas vinculadas á cultura galega, unha vez que o ensaio do profesor Alonso Montero apareceu contradito e respondido por o profesor Francisco Rodríguez co seu conflicto lingüístico e ideoloxía en Galicia. Son non primeiras edicións, se cadra todas, pero libros mercados en Lugo neses anos, que lles permiten, a través do obxecto libro, se cadra percibir un pouco mellor que cas miñas glosas, en que ambiente intelectual nos movíamos. Tamén quero mostrarlles algúns libros dos que nos facultaron, entre outros a min,
para aprender o esencial ou básico tocante á arte dramática e ás artes escénicas que nos achegaron a estas actividades propias como a do Grupo Valle Inclán. Manolo Lourenzo, se cadra, entre outros, recoñecerá perfectamente estas edicións. Formábamos con Fernando Wagner, Teoría e Técnica Teatral, un libro de labor que circulou moitos anos, hoxe xa, como é lóxico, perfectamente superado. Mas non superados, os estimo eu, estes outros, que están, e mostrollos por ese mesmo motivo, están na sustancia do contido e da forma de expresión da posta en escena de Unha vez foi o trebón, e probablemente tamén estaban no imaginario do propio Manuel María, dunha forma máis ou menos consciente, no momento en que redactou esa peza. Refírome ao Teatro del oprimido e outras poéticas políticas de Boal, o manifesto do teatro pobre para as sociedades terceiromundistas, para aqueles povos do mundo que non tiñan estruturas económicas para ter artes de seu, en concreto as artes escénicas, e que facían da necesidade e virtude para converter un texto oral, moitas veces, nunha cerimonia teatral. Unha maravillosa obra, a de Boal. Liamos Ervin Piscator, ou sexa, o teatro, a dramaturxia e as poéticas de dramaturxia obxectivistas que puñan en entredito as vellas correntes aristotélicas propias do que se entende vulgarmente pola literatura dramática ou pola arte dramática. Eran os mentores do teatro épico. O teatro épico, o teatro narrativo, o teatro que elimina a través do distanciamento toda falacia, todo enmascaraxe, e pon de diante do espectador as realidades documentais, as realidades históricas, permitíndolle participar directamente ás veces nos propios espectáculos. Leíamos a Piscator, leíamos, como non, a Bertolt Brecht, e o seu breviario de estética teatral tanto nos deu que cismar a moitos a hora de plantearmos as correntes artísticas do teatro. Leíamos a Meyerhold, un dos grandes teóricos e dramaturgos, tamén director de escena ruso da época revolucionaria, unha das grandes figuras tamén desta corrente que lle chamamos o teatro obxectivista, e ainda traio tamén, xa para rematar este escaparate bibliográfico, traio un libriño que daquela constituía a condensación de todos os experimentos posibles que se podían facer no teatro, o titulado Teatro de guerrilla e happening. Ou sexa, como o propio título indica, é a poética que permite facer o teatro de axitación e propaganda, ao mesmo tempo o teatro artístico, pero que plantea debates de temas sociais cos mínimos recursos escénicos e coa máxima participación do auditorio. Como están a entender logo deste escaparate, non éramos indocumentados. Ahora ben, esta é unha escolla, a que eu acabo de amosar, de parte do que na orde do traballo que facíamos no Valle Inclán nos interesa resaltar. Moitas outras lecturas nos acompañaban e, desde logo, como non, tamén as lecturas das letras galegas, os textos da narrativa, que entón comezaba a ser unha narrativa de grande calidade emerxente, decía antes, Músicas no espello, de Paco Martín, logo no Cadeixo, xa no 76, se non lembro mal. Estaban escribindo na poesía galega os grandes mestres do social realismo existencial, da antropopoética existencial e política, Celso Emilio Ferreiro, o propio Méndez Ferrín, a través de Heriberto Bens, e os seus discípulos que se congregaban naquela antoloxía tamén tan polémica que foi os novísimos da poesía galega, dos que creo que eran 10 poetas, 6 dos cales eran lugueses, e que seguían a esteira, seguían o ronsel, fundamentalmente da poética de Manuel María. Era ese outro dos libros que nos liamos daquela. E no tocante á arte escénica, eu quero traer agora a colación, non só por homenaxe a Manuel, que nos acompaña, sino porque me parece que é unha reflexión moi lúcida, o que ele escribía nun dos catálogos máis útiles para quen queira coñecer a vida intelectual
de Lugo nos anos 70. Esta monografía que publicaran alumnos do Instituto de Lugo, xustamente nese ano, na cal Manuel Lourenzo redacta unha moi breve semblanza, unha moi breve informe, pero que coido que pode ser un fragmentiño lido agora, dado que, na miña opinión, alumea moi ben en que estado se atopaba o teatro e as artes, en definitiva, a literatura dramática e as artes escénicas ao comezo deses anos 70. Di Manuel Lourenzo: o primeiro dos males do noso teatro non sería a escasez de artistas, nin a pouca adicación ou moita alegría coa que algúns queimaron a súa freba, senón máis ben a estreitez sen mesura dun código intelectual e artístico que non lles permitiu crear ao redor da súa arte unha serie de preocupacións. A situación é de ausencia de contido, ausencia duns esquemas creadores con licenza para apreixar a natureza dun xeito ou doutro. E engade, 1970. Hoxe non temos unha escola dramática galega ni ningunha escola de formación. Non temos teatros estudio, non temos teatros de cámara nin dos chamados teatros independentes, que actúen e que falen en galego. E moito menos unha compañía profesional. Non se posúen entidades biolóxicas en que se formen actores con perseverancia. Non hai unha economía que se poida decir independente. Non hai locales de traballo e un mínimo de material humán medianamente preparado para iniciar as investigacións. A iso hai que engadir descoñecemento da fala por un sector que se chama progresista ou progresivo e dificultades para espallar o teatro polas aldeas e polas vilas para os grandes públicos. Levantaba hasta así Manuel Lourenzo de unha desolación case que total en 1970. Era un teatro consciente da súa nada, por máis que nós estamos hoxe aquí para celebrar a súa capacidade de creación e o seu proxecto en que se convertiu poucos anos despois como unha realidade que hoxe, chea de eivas, chea de eficiencias, é certamente xa unha realidade respetável e que ten consigo a unha profesión, un amplo conxunto de persoas dedicadas profesionalmente a este mester do teatro e das artes escénicas que merecen todo o noso respeto e, dende logo, fan obras de alta calidade homologáveis coas de calquera outra cultura europea e peninsular. Pero así estaban as cousas en 1970. Xa falei de que a nosa batalla permanente é unha batalla a prol da conciencia. A prol da conciencia coa que vai a cuestión da identidade, a cuestión do idioma, a cuestión da cultura. E envolvendo todas esas dimensións, a nosa angueira constante é a obtención de cada vez maior poder político, de choutos de avanzos para sermos unha sociedade estruturada capaz de rexerse a si mesma en todos os sectores posíveis. Eso pensábamoslo entón igual que o seguimos a pensar agora, e participamos moitos dese pensamento, e tamén moitos sentimos que o camiño andado ainda é moi curto, e que falta a maior parte do camiño por andar. Pero entón, os que nos concitábamos na música, Voces Ceibes, Fuxan os Ventos, o Movemento Popular da Canción Galega, os coros do Padre Mato e de Galicia Cantoneno en Lugo, os que liamos a Táboa Redonda de Don Ángel Fole, os que coñecíamos os ensaios de Cilistro Fernández de la Vega, os que íamos a mercar libros ao portal de Fusalva, de Xinxá, ou a librería Alonso, ou a librería Souto, que, por certo, rexentaban aqueles anos cara a mitade dos 70, un grande humorista e debuxante gráfico que era Chichi Campos. Os que tiñamos achego a Biblioteca Provincial, a beirada nos baixos de San Marcos, os que asistíamos ás aulas de literatura de profesores como Alonso Montero ou Gonzalo Allegue, dos que asistíamos a recitais
que de vez en cando, poucas veces, e sempre con grandes dificultades, podían ofrecer poetas como Xiono Boneira, cando baixaba do Courel a nos ler a letanía de Galicia no Salón de Actos do Instituto Masculino. Ben, todos os que seguíamos estas pautas, sentíamos que Galicia era unha realidade incontrovertible, a que había que axudar a construir na nosa xeración a prol de todas as melloras, sabendo que o proxecto é indefinido, que o proxecto é incesante. Unha maneira de facelo foi achegarnos á literatura de Manuel María, a literatura de Manuel María, non só a través da peza que logo na Asociación Cultural Valle Inclán montamos, senón, en xeral, a súa produción poética, a súa produción narrativa, o seu xornalismo literario. E eu, para lle dedicar agora unhas palabriñas moi rápido de respeto e de saúdo a esa xigantesca produción, posto que todos cadramos conformes, en que Manuel María é un auténtico xigante das nosas letras, xa clásico, e a partir deste ano da efemérides da Academia Galega, sen dúbida consagrado plenamente. Os que lemos a súa obra sabemos que a razón de ser, a esencia, tanto de contidos como de forma, é a defensa da dignidade humana con forma e fondo galego. A defensa da dignidade humana con forma e fondo galego. E iso a través de todas as formas de expresión. Manuel María ensaiou prácticamente todos os estilos, sen esquecer que o idioma popular, na súa amplísima flexibilidade, era capaz de expresalo todo de todas as maneiras. Quero dicir, seguindo ou non alonxándome en exceso do meu guión, deixenme que o poña adiante, que eu, cando cismo na identidade de Manuel María, no seu xeito de ser, e o poño, e tento poñer en relación coa súa obra, atopo o que algúns, con unha expresión moi pedante, chaman unha metáfora epistemolóxica que me comprace moito e que lles vou contar a vostedes. Manuel María acostumaba a levar no petro 4 navallas. El dicíao, e sei que os mellores amigos sábeno. E dicía el, unha navalla é para usar eu, a outra para prestarlle a un amigo se a precisa. A terceira vai de reserva, por se perde algunha das outras. E a cuarta, fermosa, con cachas ben labradas, para ensinada. Claro, alguén así, alguén capaz de defender así un costume propio, non? De ter un amuleto desta categoría, sen dúbida, é un poeta. Un poeta, agreguemos rapidamente o adxetivo, o calificativo, é un poeta labrego. Un poeta que fai da súa escrita un labradío, e que fai do labradío poesía, e que se funde con ese xeito de ser do pobo, e que se simboliza perfectamente nas súas navallas, nas súas 4 navallas. Ben, eu emprego esta pequena anécdota, non? Referida a Manuel María, para falar das 4 navallas da súa dramaturxia literaria, transpoñendo as funcións e a identidade da navalla a funcións propiamente da arte dramática e escénica, como axiña verán. Que é unha navalla? Antes de máis nada, é un utensilio para o traballo persoal e social, que é a literatura dramática de Manuel María, sobre todo feita a teatro, pois certamente é un útil de traballo persoal e social. Que é tamén unha navalla? Unha navalla é unha arma branca. Unha arma branca que, cando se leva no peto, como o labrego leva, é un instrumento de autoprotección e, ás veces, tamén de afirmación, se hai que poñela en certo momento riba da mesa. Pero, sobre todo, unha arma branca de autoprotección, poucas veces ofensiva, máis veces, se é necesario, defensiva. A literatura dramática que ele escribiu, cos seus contidos e cos súas formas, ten tamén moito de ser unha arma branca de autoprotección da nosa lingua e da nosa identidade e das ideas, dos ideais nos que ele creou, como un home do pobo, con formación relixiosa por unha banda, e nunca abandonou de todo, por máis que logo, obviamente, se apertou as correntes do marxismo e do socialismo. Que é tamén unha navalla? É un artefacto artesanal, algo que está ben feito
por alguén que sabe facelo. É algo que se construe con delicadeza e con primor por parte dun artesán. Algo semellante ao que é un texto literario, algo que hai que saber traballar por dentro, saber a retórica, saber a poética, saber a lingua, xuntar ben eses elementos. E como tal artefacto artesanal ten que estar ben feito e ten que ter feitizo. Dúas cousas que, sen dúbida, ten que ter toda peza literaria e, singularmente, unha boa montaxe teatral. Estar ben feita e ter feitizo. E se faltaba algo, unha navalla tamén é unha ferramenta incisiva, algo que corta. Pois así tamén é, nese sentido, a literatura dramática de Manuel María e o tipo de teatro que se pode construir sobre ela. É unha ferramenta incisiva de conciencia crítica e transformadora para os auditorios e para os públicos que se achegan a coñecera, para os seus lectores. Vexan, pois, como eu explico, entendo, partindo dunha metáfora que ten que ver con un amuleto propio do Manuel María, o xeito de entender a literatura dramática que el tivo, é mesmo o xeito posible de construir un teatro nacional e popular galego que cumpra con estes requisitos e con estas exixencias. Tocante a produción que nos deixou, unha palabriña moi rápido. Contra cualquier apariencia en contrario que sospeite que Manuel María non sabía moito de teatro, non sabía moito de literatura dramática, el mesmo deixou algunha declaración a ese respecto, dicindo, eu de carpintería teatral non entendo, por eso as miñas pezas son moi esquemáticas. Eu, de feito, non escribín teatro ou non souben escribir mellor porque vin pouco teatro e para escribir bon teatro hai que velo, tamén o deixou dito, etc. Malia todas esas advertencias e prevencións, na miña modesta opinión, a literatura dramática de María é de grande valor e de profunda suxestión creadora. E ten uns rexistros amplísimos, tamén contra calquera apariencia de que escribe sempre máis ou menos a mesma peciña popularista, sinxela. Non, deixenme enumerar rapidamente para máis claridade. Manuel María deixounos 16 textos publicados e moitos outros inéditos, entre os que hai unha serie de pezas maiores e máis en número pezas menores. Os xéneros dramáticos que cultivou foron 8 autos, 3 farsas, 2 dramas épico-políticos, un deles, como lles contarei axiña, é a propia peza Unha vez foi o trebón, un entremés e unha traxedia. Ben, neste conxunto de pezas e de xéneros, certamente hai un común denominador. A arte verbal de Manuel María está posta ao servicio da educación nacionalista e da defensa dos intereses populares, tanto nas pezas maiores como nas pezas menores. Nos seus autos e nos seus entremeses, a técnica é moi elemental. E, de feito, máis ben pódese definir que se trata de poemas escénicos dialogados, mais con unha fonda suxestión emocional. Tamén ten un conxunto de pezas que se poden ascribir á estética do bululú, a estética dos monicreques de feira, sen dúbida a máis vistosa e emblemática ao respecto é o seu Barriga Verde, que non deixa de ser unha recreación deliberada das súas experiencias como espectador do estaribel popular de feira que vira en Lugo nas feiras do San Froilán. Pero xunto con esa estética do bululú tomada do Barriga Verde, el fixo un guiñol popular e unhos monicreques de feira de magnífica feitura e de excelente feitizo verbal e funcional. Pensen na farsa de Bululú, que tamén subtitulou ou titulou de maneira ben elocuente O meu mundo non é deste reino. A farsa do Bululú non queda moi lonxe dos achados que García Lorca fixera tocante á construción de monicreques e de teatro de títeres e de bonecos. E ten unha mestura magnífica tamén do que o Manuel María caracteriza. E é a expresividade popular a prol dos seus ideais, expresividade da lingua popular a prol dos seus ideais, pero un humorismo retranqueiro e unha capacidade de distanciamento crítico que, sen dúbida, seduce a calquer lector culto. Pero vel aquí, veñen agora as que eu entendo por pezas maiores,
as pezas nas que Manuel María soubo mesturar o teatro obxectivista que estaba neses anos de moda en Europa, eses autores aos que me referín aí un pouco, Brecht, Meyerhold, Piscator, dunha forma invisível, porque a verdade é que non é doadamente registrable na súa dramaturxa a presenza deses autores, pero sen dúbida ele sente unha chamada semellante para construir un teatro épico dende Galicia e en galego. E ese epicismo aluda a teoría do teatro pobre de Boal, do teatro dos países do terceiro mundo, aluda do teatro documento, en canto que son pezas que se empregan crónicas e documentos históricos que mesmo se reproducen literalmente en escena. O caso dunha vez foi o Trebón é un deles. E tamén o teatro obxectivista de distanciamento do espectador. Manuel María non desexa que o espectador se sinta alienado na representación. Como é propio, xeralmente, no que se soe entender polo teatro burgués, ou teatro convencional, ou teatro comercial, en que o espectador debe quedar enfeitizado, ilusionado ao extremo durante a representación, que apenas pense máis que naquelo que a obra propón en modo de suxestión ficcional. Este teatro a que me estou a referir das pezas maiores de Manuel María non é un teatro que propón o debate, propón a reflexión, propón o distanciamento, propón que cada quen, como espectador, poida debullar que é o que se nos conta na historia e mesmo adoptar unha posición crítica respecto dela. Estas pezas maiores son sobre todo as que se concretan nos títulos de Unha vez foi o Trebón e máis en Abril de lume e ferro. Ambas as dúas teñen un común denominador temático que tamén me importa suliñar porque é moi característico do conxunto da produción de Manuel María no tocante aos temas. Cal é a antinomia, a antítese que están na sustancia das obras de Manuel María? Pois a opresión e a liberdade. A revolución, digámoslo coa propia palabra que el en moitos casos deixa explícita, e a reacción, a contrarrevolución. Arredor deses eixos temáticos construiu a ideoloxía da súa literatura dramática. E nas pezas maiores queda nítidamente de manifesto. Concretamente, na peza de Unha vez foi o Trebón, que foi obxecto da posta en escena neses anos por nós. E voume xa, se me permiten, referir directamente, despois destas notas de encadre, sobre a dramaturxa de Manuel María, referirme directamente a Unha vez foi o Trebón. De que nos fala a historia? Que nos conta? Quen é e que é o Trebón que ocorreu unha vez? Pois a resposta é así de clara e concisa, e a peza ademais permite o ver con toda nitidez. As revoltas irmandiñas do século XV en Galicia, arredor dos coudeis, dos xefes, das guerrillas populares, dos levantamentos populares, primeiro Roi Xordo, e logo os outros tres guieiros do levantamento que aconteceu nos anos 1467 e 1469. Foron, no século XV, os dous momentos en que a opresión feudal do señorío facía insufrible a vida para os campesiños, para os pecheiros, para os servos, e os servos conseguiron organizar mínimamente as súas forzas, cohesionarse e levantarse contra os señores. A primeira revolta foi moi breve, moi curta no seu éxito, prácticamente nun ano. Os señores nas terras de Pontedeume e de Betanzos reorganizáronse e volveron a pôr os servos no seu lugar, vencendo os seus servos e dándolles unha forte pauliña polos erguementos. E logo, na segunda grande revolta irmandiña, como ben saben, os coudeis conseguiron o éxito durante 2 anos, pero as alianzas dos señores, tanto cos nobres castelás como cos reis portugueses, permitironlle, a través da hexemonía do arcebispo de Compostela,
que foi seguramente o gran rector desa segunda contrarrevolución, permitironlles volver a derrotar os irmandiños e, entón sí, desencadear unha represión secada ainda máis feroz que atrofiou as estruturas productivas da nosa sociedade, prácticamente hipotecando para varios séculos o seu rexurdimento e deixando, polo tanto, a Galicia nunha longuísima idade feudal que en boa medida chega ata o século XIX, o tempo da desamortización, ao longo de todo o antigo réxime, trascendendo con moito pois o que entendemos exactamente por idade media, que remataría, ou debese rematar, como no resto dos povos da historia europea, no tránsito do século XV ao século XVI. A derrota dos levantamentos irmandiños do século XV é o xeto temático da peza de Unha vez foi o Trebón, e a forma escénica, a forma artística que adopta, é certamente moi singular. Trátase nela de mesturar os tres modos literarios. Hai un xoglar, Mini hai un bocadiño ao comezar o acto, reencarnou na súa voz o poema de prólogo, o poema limiar, que el mesmo interpretaba como xoglar na posta en escena da peza no ano 1976. Hai un xoglar que é o narrador lírico, o que asume o rol lírico, o lirismo, o que en verso, en serventesios magníficos, nos traslada a esencia ideal da historia. Logo hai uns narradores que Manuel María designa como voces en off, as voces que chegan de ningures, de calquera parte. Esas voces en off son as que relatan os datos históricos, documentais, que proban que os feitos son certamente históricos. E logo, ademais desa parte, polo tanto, que é a que se podía caracterizar propiamente narrativa e épica, logo están as 8 escenas propiamente dramáticas, nas que se desenvolven accións de carácter verista, de aspecto dramático propiamente dito, onde se articulan diálogos, se articulan pequenas anécdotas e tramas, ao modo do teatro, podemos decir así, máis ao uso. A mestura, polo tanto, do modo lírico, do modo épico e do modo dramático é todo un éxito na estrutura do texto, porque consigue concitar os intereses emocionais de prácticamente todos os públicos. Quen quere escoitar a melodía das cancións xa se introduce perfectamente na historia, quen quere quedarse co relato dos datos informativos do historiador tamén se ubica perfectamente nos datos, nos feitos, e por último, quen quere meterse de cheo nos engumiños da historia vendo como se moven os bonecos, as figuracións dos personaxes, tamén permítese a través da encarnación dunha serie de figuras. Ben, eu quixera a este respecto suliñar que na montaxe teatral que nós lle fixemos entre outubro de 1975 e ata a estrea en maio de 1976, tomamos o acordo, Carlos Varela Veiga, máis eu, de acordo tamén con os membros do grupo, de que tiñamos que axustar a rica literatura dramática de Manuel María a uns recursos, a uns orzamentos mínimos, e conseguir con eses orzamentos mínimos, e vou redecirlles o dato, porque ainda recordo de que cartos falamos, con eses cartos poñer en pé Unha vez foi o Trebón. Carlos Varela díxome nun momento, vamos dispor de 30.000 pesetas. E 30.000 pesetas son case que o que costan, decía Carlos, o que costan as tarimas que necesitamos montar para que se movan a maneira de escaleira, de podium, ¿no? de espacio funcional, para que se movan os actores. Temos que ver como facemos para comprar os poucos vestidos que necesitamos comprar, porque tamén necesitamos que haxa unha ambientación no vestuario. E, bueno, conseguímolo porque, por exemplo, para o vestuario, ademais de facer de costureiras, algunhas das colaboradoras do grupo, foronse mercando retales de franela, retales de pezas de cortina vellas, de tal xeito que cando os irmandiños saían cunhas capas vermellas e con pantalóns vaqueiros debaixo, e eran pantalóns vaqueiros do ano 1976, o público non vía dúas capas iguais.
porque claro, non eran do mesmo material porque estaban compradas, estaban feitas cos medios que puxíamos. E moitos tiñan a impresión, que ben pensado está. Non é un exército formado con unha mesma vestimenta. Son irmandiños, cada quen ao seu xeito, cos seus farrapos. A necesidade que se fai virtude. Unha peza desta natureza, unha vez foi o Trebón, montada con 30.000 pesetas no ano 1976, constituye todo un prodixio e un milagre. É certo, Manuel Lourenzo, que nos acompaña sabio, que todos cantos se dedicaron á cultura galega ata os nosos días tiñen que ser nomeados mecenas da cultura galega porque todos gastaron do seu peto moito máis do que as administracións públicas. E é ben facer un chamamento, e fago desde aquí ás administracións públicas para que se lembren de cantos, de moitas procedencias e momentos, subvencionaron, sufragaron a existencia da cultura galega cos cartos propios. Ou ben non gañando nada, ou ben mesmo anticipándos e perdéndos para sempre. Ben, no caso que nos ocupa, iso tamén aconteceu. Todos os membros do Valle Inclán, non só a propia asociación, gastou cartos dos seus petos para facer a posta en escena. Sei que así nos pagaron as viaxes para os puntos de representación nun autobús nos que nos desplazábamos aproximadamente os 30 que facíamos parte da compañía, aproximadamente os 30. Pero hasta seguramente os bocadillos pagábamos nós, como compre con viña nestes casos, non? Ben, tamén quixera dicir, a este respecto, para rematar xa a reflexión que se fai longa, en fin, para min é moi apaixonante, pero quero dicir que a estética da posta en escena de unha vez foi o Trebón polo Grupo Valle Inclán constituye o inicio do teatro obxectivista do que se entende pola dramaturxa política na historia do teatro galego actual. Non hai, Manuel Lourenzo non me permitirá mentir, non hai moitos antecedentes, por máis que algunha cousa así, tocante a unha posta en escena dese tipo. E cando eu, poucos anos despois, un ano e medio despois, escribí unha peza de teatro que finalmente tive un certo éxito porque gañou o premio Abrente, o que fixen ni máis ni menos é decantar as miñas reflexións e as miñas experiencias como formante do Grupo Valle Inclán e escribir un texto que parece que sí, ese sí, pasa por ser unha das primeiras aportacións do teatro obxectivista, do teatro de estética obxectivista nas letras galegas. Cando ese texto o prologou Manuel Lourenzo, el soubo decir naquelas páxinas que constituía todo unha liña de renovación da nosa dramaturgia. Cando ese texto o coñeceu Ricard Salvat, díxome tamén a min que lle parecía que era un texto que estaba á altura das investigacións en dramaturgia que se estaban a facer en Alemanha, en Francia ou noutros países de Europa. E eu contesteille a Ricard Salvat, como lles digo a vostedes esta noite, que a quen eu lle debía o pouco que puiden construir nesa peza escénica é estrictamente o grupo de teatro Valle Inclán, que foi, a través dunha vez foi o Trebón, o que experimentou por primeira vez esa estética no teatro galego contemporáneo. Por lo tanto, ao grupo Valle Inclán e ao texto de Manuel María lle pertencen os méritos a ese respecto, de crear unha liña de teatro obxectivista, de teatro político, puro e duro, forte, con todas as exigencias, desde a modestia, desde mesmo a mesterosidade, porque é teatro pobre, teatro sen medios e sen recursos, pero sí con unha clarísima vontade de incidir na conciencia dos receptores. Fixemos unha xira triunfal entre o mes de xuño e o mes de outubro de 1976, que, aínda que alguén dixo hai un pouco, perdóname Xosé, que non se estreara en Lugo, si se estreou en Lugo, estreouse no Sagrado Corazón de Lugo, é a única representación que fixemos en Lugo. Estaba mal informado. Certo, estreouse un día de finais de maio, non agora recordo ben a data, pero sí no Salón de Actos do Sagrado Corazón de Lugo, e a partir desa representación fixemos 7 máis por toda Galicia. Eso é o que nós lle chamamos, como entenden con toda a retranca, a nosa xira triunfal. E quero suliñar dous feitos tocante a esa xira, a eses bolos, a esa itinerancia. Pensen por un momento nun domingo
de agosto, ás 12 do mediodía, na igrexa no adro do Cadramón, ali preto de Ferreira do Valadouro, pero na montaña pechada. Pensen nas persoas que ían á misa de 12 na igrexa do Cadramón. E pensen que ali aparecían os 25 membros da compañía do Grupo Valle Inclán sen ningún outro aditamento que non fosen as capas vermellas e algunha vestimenta para distanciar e, de súpeto, sorprender a esa xente que se cadra nunca tiña visto, nunca vira teatro galego na súa vida, ofrecéndolles unha vez foi o Trebón. Ben, nese lugar, en ese día, ademais de termos os vellos e as mulleres e a xente que seguía da misa de 12 no adro da igrexa do Cadramón como espectadores, tivemos a sorte de contar coa presenza de Manuel Lourenzo, que eu ainda nunca souben ben por que nin como, se enterou de que representábamos unha vez foi o Trebón no Cadramón. Manuel Lourenzo estivo ali e el deixou testemunha da súa presenza redactando unha crónica que se publicou poucos días despois en La Voz de Galicia, onde eu recordo vagamente, hai un pouco volvía yo a preguntar antes de entrar, onde el mencionaba a enorme satisfacción de comprobar que o teatro galego, pobre, pero indómito, con conviccións, con unha lingua flexible, directa e popular, impactaba e chegaba a aquela xente que vía, eles sí, xente case que medieval, eles mesmos xente da Idade Media, case que no momento en que nos atopamos, vía como uns rapaces lle montaban unha afición diante dos seus ollos. Deso quedou testemunha felizmente e agradecémoslle, como non, a Manuel Lourenzo de ter estado ali para que quedase polo menos un recordo. Representamos a peza en Sarria, representámola en Chantada, representámola en Berín, representámola en Ferreira, no campo da festa, no palco da orquestra, representámola na rúa, nunha asociación cultural con unhas medidas tan exiguas que cando saíamos a escena case que só se nos podían ver as cabezas porque non cabíamos todos no escenario. Nos cigurros da rúa. Ben, representámola, polo tanto, nunha serie de lugares e cunha serie de públicos que realmente eran unha absoluta novidade en canto tales públicos para o teatro galego de entón. Non se tiña ofrecido en moitos desos sitios nunca antes teatro galego. O Grupo de Teatro Valle Inclán crebou, polo tanto, unhas barreiras de comunicación teatral con esta experiencia que xa se non fose por outros méritos era un motivo suficiente para ser considerado como unha achega neses anos. O berro de Deus fratesque Galleciae, que non esqueceremos nunca. Os irmandiños puxeron en pé o teatro político en Galicia, puxeron en pé o teatro de Manuel María con mayúsculas, a súa literatura dramática, e puxeron en pé o Valle Inclán de Lugo. E ali estábamos parte dos que aquí hoxe, 40 anos despois, nos reatopamos para facer memoria. Moito lle agradezo a todos e a cada un o terme permitido evocalo. Graciñas. Gracias a vos, a Manuel e a ti, por ofrecernos esta tarde tan maravillosa recordando vellos tempos e, bueno, dando un pouco de ánimo para loitar polos que veñen, non? En neste caso, hai persoas que reviviron aqueles momentos de teatro do Club Cultural Valle Inclán. Hai outros que non o sabían ou que foron espectadores e enteráronse de que aquelo existía. E en relación con que na página web do Valle Inclán non aparece o feito, é que non, a pesar de que temos un arquivo francamente interesante e importante, no noso arquivo non demos con ninguna información que faga referencia ao teatro do Valle Inclán, o grupo de teatro do Valle Inclán. Así que eu voulle pedir a Camilo
que nos faga unha pequena nota para metelo dentro da historia do Club Cultural Valle Inclán. Podo decir que cando Xosé e Carmen falaron con nós, con Felipe Arias Vilas, que hoxe non pode estar porque ten unha obriga na Coruña, con Felipe Arias Vilas e conmigo, Felipe automáticamente o día seguinte foi ao clube e estivo casi media tarde buscando nos arquivos e non atopou absolutamente nada. Ou sea que quedase encargado de... Encárgome con moito gusto. E constame, perdón, Sí. un segundo só, constame que algúns membros do elenco do grupo de teatro mesmo conservan fotos que esperamos recuperar e poñer ao servizo de todos e concretamente da Asociación Clube Valle Inclán. Mesmo, se eso realmente se materializa, é desexable se cadra facer unha pequena monografía que conte todos estes feitos que agora evocamos. Parece que sí, que hai documentación gráfica tamén. Bueno, pois moitas gracias de novo a vos, gracias á Asociación Cuarto Ciclo da USC Campus de Lugo por darnos a oportunidade de poñernos un pouco ao día daquilo que foi. Hoxe realmente para o Valle Inclán é un día importante porque fixemos un pouco de historia, recuperamos un pouco da nosa historia. E creo que Mini ten que facer a despedida como facía a despedida en Unha vez foi o Trebón. E gracias a vosa presencia, Mini pon o punto final. Non sei se o mellor alguén estaría interesado en facer alguna pregunta. Teñamos en conta que son as 10 menos 10. Que cante Mini e despois veremos. Vale? Creo que as 10 hai que pechar. As 10 hai que pechar. Bueno, pois igual quedan 5 minutos. Eu quería engadir unha cousa, é dicir, Manuel María nos 70, máis ou menos, en Barcelona acude a unha obra de teatro que versa sobre a Semana Tráxica e queda tan impactado que eu creo que naquel momento empeza a quedar preñado de Unha vez foi o Trebón, que posiblemente despois do Abril de Lume e Ferro, o que nos regala a existencia de épocas históricas importantes, máis importantes do que nós sabíamos daquela, hasta que as investigacións son máis exhaustivas. Fuxan os ventos, intentou facer un monográfico sobre os irmandiños, non o conseguimos por razóns que non veñen ao caso, pero a maneira que sacaron o Mester de Juglaría sacara os comuneros de Castela, Manuel sempre tuvo esa espiña dentro, non? O monográfico que saca a Kenya hai 4 ou 5 anos é produto dunha especie de encomenda post-mortem que el lle fai a Mero en persona, cunhos poemas xa preparados e deslavazados e moito máis feitos para un monográfico. Eu quería deixarvos unha canción cun poema da madurez de Manuel, non? Da madurez de Manuel é nosa, un poema que non fala de derrota, tampouco fala de victoria, fala de realidade, fala do paso pola vida que moitos de nós comenzamos en aquel momento tan confuso, para min, polo menos, dos anos 70 e pico, cando eu andaba, non sabía por onde andaba, pero andaba, que era importante. E a relación en Lugo de todos nós, con nós e entre nós, foi vital para buscar, para encontrar un camiño certo ou non certo, pero camiño propio de cada un de nós e colectivo de todos nós. É un poema que se chama Fidelidade e é unha canción prácticamente desconocida. Pousouse algunha vez nos nosos ollos a pureza das cousas verdadeiras e temos a certeza de que hai auga limpa de fontes e regueiros. Mal que ben cantou na nosa voz, mal que ben cantou na nosa voz. Resistimos, amiga, trebóns, furacáns, lóstregos e tronos. Non venceremos, non
a pesar da tristura e do desencanto, fomos e somos fieis a un só amor, o desta matria inconsecuente e cega que anda a suicidarse e a suicidarnos. Resistimos, amiga, non venceremos, non. E a pesar da tristura, fomos e somos fieis a un só amor, fieis a un só amor, fieis a un só amor. Bueno, se hai alguén que quere intervir, temos, nada, uns minutiños, poucos. Estamos dando permiso, Paloma, así que podes intervir. Si temos máis tempo, pois temos máis tempo. A ver, quen se anima? Sí. Conservas que na casa nos temos o tipo de máquina daquela época, temos un exemplar do texto teatral, do texto. Sí, sí. Sí, grazas. Mesmo, bueno, é unha noite de vocacións. Hasta se cadra ben que lles mostre, porque está tan axiña de coller. Cale, vexan, nós traballábamos cos textos así. Teño dous. Este, ben, está ciclostilado, nin fotocopiado, non? E este está tan multimecanografado que case non se lee na tinta no papel cebola, co que tamén traballábamos. Non sei se poden observar, o papel cebola non estaba moito máis claro un ton do que está agora. Custaba mirar as letras, como costa aínda o momento de ver o papel. Si, teño estes dous exemplares que son para min un pequeno tesoro. Grazas. Tamén teredes algún. E ademais está, o meu azul está escrito que está... Sí. Si non, isto quedou, e repito, quedaron unha magnífica crónica de Manuel Lourenzo. Digo magnífica porque o é, cando poedan lela comprobarano, naquela actuación do Cadramón. Sei que hai un conxunto de fotos expresivas de algunha cousa da montaxe. Unha montaxe, repito, moi deliberadamente e necesariamente pobre, pero cando o equipo, o elenco actoral entraba en escena, eu recordo perfectamente, alguén yo teño comentado, que o entarimado, que era desa falsa madeira que lle chamamos prefabricada, na súa febleza, dobraba, movíase, e cando collíamos a palabra, entre que se movían os pés e había tanta xente, non se entendía nada do que se dicía en escena. De tal xeito que tivemos que tomar determinacións do tipo: primeiro entrades, posicionádevos, parade os pés, e cando todo o mundo estea quedo e posto no seu sitio, entón falades. E iso hasta resultaba ser un efecto escénico excelente. Non era obxecto estético, senón que era un resultado da necesidade. Pero ao facérmolo así, decían: carai, que disciplina expresiva. Lembrades, verdade? Lembrades? Bueno, anécdotas, un milleiro de anécdotas, hai cousas para non sair daqui se se comezan a narrar, hainas de todo tipo, pero algunhas realmente creo que hasta emblemáticas. Tuvemos na praza de Chantada unha representación que estaba programada para as 10 da noite, o día 10 de xullo, segundo creo. Moi ben, ali chegou a compañía, establecimos os nosos entarimados no medio da praza e viñeron aproximadamente unhas 300 ou 400 persoas que ateigaron o lugar, unha grande concorrencia.
Pero, claro, todos éramos imprescindibles, os 20 e tantos membros, porque facíamos moitos papéis. Non é que cada quen fixese un personaxe, non que un mesmo actor facía 3, 4 ou 5 personaxes, de tal maneira que se faltaba un, caían case todas as escenas. Pois un dos nosos actores, ese mesmo día, pola mañá estaba no San Fermín, en Vitoria, non sei, no País Vasco. El sabía que tiña que chegar a tempo porque a representación de Chantada estaba programada de semanas. E colleu un taxi en certo lugar para poder chegar a tempo, pero non chegou para as 10 da noite, senón que chegou como para as 11. E entre as 10 da noite, coa praza ateigada de xente, e as 11 da noite, o grande Mini, o trovador xoglar, entretivo o respetable, cantando case que todo o seu repertorio, e máis, para que non marchase ninguén dali. En certo momento, cara ás 11 menos cuarto, entrou un taxi polo medio da praza de Chantada. Nese taxi viña o actor que necesitábamos, saiu do taxi, puxo a capa pouco máis ou menos nos 4 ou 5 minutos e saímos todos á cena. Bueno, estas cousas chegan a facer parte do espectáculo, porque a min algunha vez me dixeron: como tiñades un taxi que entraba en escena? Digo, non era que entrase en escena, pero certamente as cousas ocorrían así. Claro, sí. Bueno, quero dicir, anécdotas moitas, porque era un grupo moi amplo, era moita xente, e os medios de traballo eran moi básicos, e facíase con un enorme voluntarismo, certa como en todas as cousas da nosa cultura, en parte para ben, dicimos felizmente, aínda que tamén se poden gaguir, tamén desgraciadamente, verdad? Porque se temos recursos públicos, hoxe en día, como non, e desde xa hai anos, por que non distribuíros mellor que cheguen aos traballadores da cultura, igual que chegan a tantos traballadores da banca, por dicir algo, non? Neses anos, sen dúbida, non había recursos. E o Valle Inclán fixo un enorme esforzo, coas súas 30, quizáis 40.000 pesetas, para poñer en valor, para poñer en escena Unha vez foi o Trebón. Por último, quizáis unha consideración persoal. Eu quero lembrar a Carlos Varela Veiga, que era o noso compañeiro, e que foi, sen dúbida, o alentador cultural, cinematográfico, etc., de tantas actividades luguesas no tempo en que a vida lle permitiu traballar. No Clube Cultural Valle Inclán, tanto no cineclube como no grupo de teatro, foi persona centrosa. E cando nos puxemos en marcha Unha vez foi o Trebón, ele estivo permanentemente a pé de obra, connosco, mesmo co obxectivo de engadirlle cine e documentales proxectados. Pero, claro, a carestía do material era tal que nos lo fixo impeditivo, pero o propósito de Carlos, máis meu e do grupo, é que se asociase a proxección de cine e de documental na parte propiamente historiográfica para o desenvolvemento da acción e da dramatización. Iso, do punto de vista do deseño, estaba moi ben planteado, pero non puido chegar a ser realidade. Cunha grande frustración para Carlos, que era o propio interesado en facelo, pero os recursos económicos non chegaron. Houbera sido unha fermosísima experiencia sumar cine e arte escénica nesa posta en valor, non? A maneira do que o propio Piscator propuña e que nos daquela xa intuíamos que era un bon camiño, pero non puido ser. Sí, sí. ¿Alguna otra palabra? Bueno, entón, isto está encendido, sí. Entón damos aquí por rematado este acto, con noso agradecemento, en primeiro lugar, aos ponentes, a Camilo Valdiorras e a Manuel Lourenzo, por esa maravillosa rato que nos fixeron pasar, non só agradable, senón a cantidad de cousas que aprendemos. En segundo lugar, darvos as grazas a todos por a vosa asistencia, e para os de cuarto ciclo, basicamente, pois lembrarlles que a próxima actividade que teremos tamén será aquí, nesta mesma sala, o próximo día 19 ás 11 da mañá, no marco do intercambio que temos coa Universidade de Extremadura. Recibiremos a unha delegación
que veñen a visitar Santiago e Lugo. Haberá unha recepción aquí ás 11 da mañá, seguida por unha visita a Domos do Mitreo, a Catedral e pola cidade. Nada máis, moitas grazas.